Lousame despedirá setembro co San Roquiño de Tallará. Do 28 de setembro ao 3 de outubro, a festa e os actos religiosos protagonizarán o programa de actividades. As festas aínda protagonizarán unha fin de semana máis na comarca. Logo de festexar e vivir as cabezas de Fruime, Lousame despedirá a época de verbenas co seu tradicional e sempre agardado San Roquiño de Tallará. Comezará o domingo 28 e rematará o venres 3 de outubro. É coñecida en toda a comarca e incluso máis alá. Este ano empezan o domingo 28 de setembro e vai ser toda a semana de festas, como sempre, ata o 3 de outubro. Son unhas festas increíbles, gracias a todas as comisións que traballan para facelo posible, porque cada día de festa pois leva unha comisión. Aí hai uns piques un pouco que se di por aí, que hai piques entre eles para quen trae mellor orquesta, quen o fai mellor, pero a verdade é que todos os días da festa de San Roquiño son increíbles. Invitamos a todos os veciños a que se acheguen esa semana de festas porque seguro van a disfrutar. E son unha das celebracións máis importantes que ten o Concello de Lousame ao longo de todo o ano. Por encima, a min personalmente, para min son as festas máis da casa, porque eu nacín ao lado ali, entonces criei-me nesas festas, e a verdade que teñen un mérito impresionante, porque o traballo que fan as 6 comisións diferentes, unha cada día, porque aínda que haxa eses piques que refirou a miña compañeira antes, tamén fan un traballo de colaboración conxunto entre eles. Entonces, ao final, son 6 días de festa con dous grupos ou 2 orquestas cada día, que xa me diredes vos onde vedes eso cerca de por aquí, con, digamos, tanta festa, e fan un traballo impresionante. Entonces, desde o Concello van ter sempre toda a nosa colaboración e todo o agradecemento infinito que lle temos que dar, porque é unha tradición de Lousame, unha tradición de San Roquiño que non podemos perder. Polo que agarda que as novas xeracións collan tamén o protagonismo nestas comisións. A programación elaborada para o Luz 29 vai a cargo da Comisión de Carantoña. Dan vir os satélites e máis a charada. E, bueno, nós só axudamos a pedir pola parroquia, porque agora xa somos un pouco mellores, e levanos o tema todo unha chica que é máis xoven, e, bueno, leva así, entonces nós axudamos no que podemos, pero, bueno, son unhas festas increíbles. Agora van decaendo un pouco, porque, claro, a xuventud non quere arrimar o ombro para nada, e nós tamén nos vai chegando, e a ver o que pasa, porque senón isto vai por terra. Pero nós, mentes podamos, siga adiante. A xornada organizada por esta comisión homenaxea a Virxe do Loreto. Ven así colaborando, pero bueno, os xóvenes tamén colaboran en outras cousas máis modernas que xa nos non estamos ao alcance, non? Entonces nós estamos aí detrás apoiando. E, bueno, non son as festas daqueles 70s, cando nos éramos jovencitos, que eran as mellores, bueno, superábamos as de Noia e casi igualábamos cas de Boiro e tal, pero, bueno, ora a cousiña vai indo, porque nas aldeas hai menos xente e non se consiguen tantos cartos como daquela e os espectáculos costan moito. E, bueno, aí estamos loitando a ver se conseguimos que aínda tiren uns anos máis. As misas desenvolveránse todos os días á 1 da tarde. E logo será quenda da procesión do Santo Honrado en cada xornada. Son, por exemplo, do martes, que é a Inmaculada Concepción, e hai todos os días sesión vermú. E con orquestra, a veces con charangas, a veces con os gaiteiros sempre, non poden faltar, porque ademais veñen casi todos os días os da nosa terra, que son do Pote, e a misa todos os días a 1, despois a sesión vermú, e nada, non digo o mesmo que din elas, eu colaboro como todos, porque o que di Teresa, a xuventud fai outras cousas, porque teñen o día 26, por exemplo, unha andaina nocturna, que lle chamamos andaina da Santa Compaña, aí sí que colaboran toda a xuventud e todo eso, ven moitísima xente de moitos sitios. Festas que un ano máis se poden celebrar grazas ao traballo conxunto de todas as persoas que forman as 6 comisións que dan vida ao San Roquiño de Tallará, xornadas nas que a diversión e a festa están aseguradas.